crees que isto xa está consolidado, que é un deses eventos fundamentais na vida cultural galega, ou aínda falta algo por facer? Penso que aínda lle falta un pouco, penso que lle falta sobre todo o nivel de coñecemento xeral da sociedade galega, porque todas as actividades que teñen a ver co encontro galaico-portugués, non? Coas converxencias lusófonas, pois teñen grande aceitación e teñen grande suceso no mundo cultural galego e son bastante coñecidas nese pequeno grande mundo da música galega e da cultura galega, mas aínda lle falta a colaboración tal vez dos medios de comunicación generalistas ou dos medios de comunicación que teñen máis difusión pola Galiza para que sexan de coñecimento xeral da sociedade. Só iso, porque de resto eu penso que quer en termos organizativos e quer en termos de traballo e mesmo de cooperación por parte das institucións xa está bastante asente. Pero que está consolidada xa como un evento a nivel galego ou que pensades? Totalmente. Culturalmente é unha iniciativa moi sólida, unha iniciativa que se está facendo con moita profesionalidade e coa xente con moita calidade sabe o que fai e sabe como presentalo. Polo tanto, penso que é unha gala moi interesante que debían fomentala máis e difundila máis. De todos os xeitos é bastante coñecida. Dime só se che parece importante esta iniciativa de intentar aproximar o galego e o portugués. A mí pareceme fundamental a aproximación. Son dúas linguas, é unha lingua, ten moitas persoas que pensan dunha maneira e moitas que pensan de outra, pero eu penso realmente que son dúas linguas nunha e que temos que facer o posible porque esta lingua de tantísimos millóns de persoas que a falan no mundo, creo que son 200 e pico de millóns que falan portugués no mundo ou galego-portugués no mundo, e penso que isto hai que dalo a coñecer e que penso que hai que dalo a coñecer dende a Galicia para ver si mirando o tema da utilidade da lingua conseguimos tamén que sexa un aliciente máis para que se fale máis galego na Galiza. E crees que este evento é importante para efectivo para a aproximación entre o galego e o portugués? Espero que sí, porque todo o que sexa dar visibilidade a algo que non é tan evidente para moita xente, para nós sí, para outra xente, sempre é bo. Entón, pensas que, sacando o ámbito máis académico, digamos, que hai moito que facer aínda na sociedade, e que pensas que se podería facer? Pois, sen dúbida, moito que facer. Eu son un destes que ven así de improvisadamente, que se entera polas redes de que existen estes eventos, pero hai moitísima máis xente a que non chegou esta información. Entón, hai moito que facer nese sentido. As sete mulheres do Minho, as sete mulheres do Minho, mulheres de grande valor, mulheres de grande valor, armadas de fuzil roca, armadas de fuzil roca, correr ao corregedor, correr ao corregedor. E vai, hey! Essa mulher lá do Minho, essa mulher lá do Minho, que da foi-se fez espada, que da foi-se fez espada. Há de ter na luz a história, há de ter na luz a história, uma página doirada, uma página doirada. E vai! Maria da Fonte, viva Maria da Fonte, com as pistolas na mão, com as pistolas na mão, para matar os cabrais, para matar os cabrais, que são falsos à nação, que são falsos à nação. Hey!
mulheres de grande valor, armadas de fuziroca, armadas de fuziroca, correr ao corregedor, correr ao corregedor, as 7 mulheres do Minho. A ti. Moi boas noites, benvidas e benvidos. Damos comezo, inauguramos xa. Inauguramos, pronto. Eu represento a Galiza e ti? A tocoche Galicia, ai, sinto. Sinto. Bueno, non pasa nada, hombre. A ver Un se- aniño e malo será que ano que ven non che toque Portugal, vale? Sí, non? Sí. Ben, é un auténtico placer para nós, Iria, verdade? Poder presentar esta gala, Arritmar. Arritmar Galiza e Portugal é unha iniciativa da Escola Oficial de Idiomas de Santiago de Compostela pertencente á Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria da Xunta de Galicia, que ten por obxectivo dar a coñecer e difundir a poesía e a música editada en Galiza e Portugal, así como a chegada á cultura e a lingua dos dous países, no marco das accións de desenvolvemento da Lei Valentín Paz Andrade para o aproveitamento da lingua portuguesa e os vínculos coa lusofonía. O certame consta de 4 categorías: mellor tema musical galego, mellor tema musical portugués, mellor poema galego e mellor poema portugués. Conxuga a promoción da música e da literatura de aquén e alén Miño e premia pezas musicais e poemas concretos, non libros ou álbums enteiros, tampouco autores en particular, senón pezas musicais e poemas concretos. Que ben te explicas. A escolla é feita polo público xeral galego e portugués entre 10 poemas e cancións finalistas seleccionadas polo xurado do certame durante o ano lectivo. Paralelamente, alumnado de galego e de portugués de toda Galiza participa en diferentes actividades didácticas que fan da música e da poesía ferramentas didácticas para aprenderen e melloraren as linguas. Arritmar Galiza e Portugal é o único certame en Galiza e Portugal no que a escolla de gañadores faise por votación popular online. Son premios enteiramente do público, na que participan galegos e portugueses prácticamente a partes iguais. Arritmar Galiza e Portugal, xunto con outras 12 entidades, iniciativas e institucións, decidiron constituir a rede de Galilusofonía, cos obxectivos de xuntar esforzos, coordenarse e cooperar na difusión de iniciativas encamiñadas a situar Galiza no seu espazo natural lingüístico-cultural, a lusofonía, con grande potencial noutros campos como o económico e o institucional. Facémonos eco dunha demanda nacida na sociedade civil que logrou, a través dunha iniciativa legislativa popular, que o Parlamento galego aprobase en 2014 a coñecida como Lei Paz Andrade para o aproveitamento da lingua portuguesa e vínculos coa lusofonía. Manifestamos o noso interese en integrar nesta rede todas as entidades que se identificaren cos nosos obxectivos en calquera dos países de lingua oficial portuguesa. Agora sí, xa non nos queda outra que estrearnos como presentadores desta gala. Non é a primeira vez que estamos xuntos, xa nos temos arrastrado noutros escenarios. Eu xa estiven na primeira gala en galego, en galegueiro ga, en galego gala e en portugués gala. Gala. Esta xa non estive na primeira edición con Vicente Risco, iba a decir, con... Caramba! Que afortunado! Sí. Un cachondo, era con Isabel Risco. Ah, bueno, a filla, non? A Sí, filla bueno, non sei que Vicente. relación, non quero preguntar, o sea, estaba todo o mundo preguntando, non quixen saber. Pero ti é unha galiña, porque tes moito cariño xa, non? Sí.
Bueno, hoxe vai haber aquí grandes artistas, aparte de nós, grandísimos artistas que veñen do outro lado do Miño, vamos decir así, non, de Ourense tamén, como a min. Bueno, grandes tamén persoas que se dedican á política, que parece imposible. Pois sí, temos grandes políticos aquí esta noite, e logo nos, que como decíamos, levamos xuntos moitísimos anos, no eido artístico, por favor. De todas maneiras, iría, perdóname, Perdóname. meterme un mondiño disto, porque quero dicir unha cousa importante. Cando se xuntan, ¿no?, dous povos tan emblemáticos como Galiza e Portugal, moitas veces é como cando se xuntan o misto e o fósforo, que se produce a charamusca. Fíxate, E que é parece por un iso, nome, un grupo, verdad? Tamén, folk. charamuscas, houve unha época que os grupos se chamaban moito por aí, charamuscas, faíscas, danos a terra, etc. Ben. O que quero dicir a costa é que Galiza e Portugal, evidentemente, son dous povos irmãos e hoxe imos aquí a vivir unha auténtica festa e celebración da lingua galega e da lingua portuguesa. Claro, e dirá Toni Cantó, menos mal que non está, porque vai dicir... Claro, e el castellano, ¿dónde está? Ya nos están imponiendo... ¡Estoy aquí, el castellano! ¡Ah! Son o galego portugués, non tens nada que facer aquí, non? Ai! A mí háblame en castellano, que tengo derecho, que aquí tamén hai que hablar... ¡Cala boca! Agora, loita de xigantes, galego lusofonía contra castellano. Que? No, respétame! Cala, non és ninguén! Torresno! Oye, os últimos estertores do castelán en Galicia, vas desaparecer. Está morrendo. Reanimación cardíaca. Como se encontra? Está vostede ben? Encontrase ben? Háblame en gallego, que no entiendo nada. Ay, el castellano lo entiendo, pero no lo hablo, señor. Prefiero morir, aguantar el tema. Fixen o que puiden. Sabe, pero é que é unha vergonza que a veces, cando está, por exemplo, o castelán agora, non? Que está a piques de morrer. Sí, deixo morrer. No, Deixo estar. mira, tanta paz leve como guerra dou. Aí está. Pero digo, o que quero dicir... É que é unha vergonza que nunha situación así grave e urxente, no? Cando está boquexando xa cos últimos estertores, que non atenda a millor, senón a que está aquí porque sabes galego, que eso todo o mundo sabe, e non porque podía estar presentando alguén que teña realmente, no, cuidados sanitarios en un curso deso, pero que a mellor non fala galego. Sí, é verdade. Síntome un pouco mal. Quedou claro que queríamos dicir, verdad? Moi ben. Nos agora imos tomar algo, non? Parece xa deixamos coa gala, porque non facemos moita falta aquí. Mira, ainda non morreu. Lusofonía! Dinlle os meus últimos folgos ao castelán, biches, incluso tapei o nariz que non a tiña que tapar eu. Eu que sei, eu non teño televisión, que queredes? Aí vamos, non nos volven chamar, Meixide, esta gala. E agora poñémonos eurovisivos. Non, aínda non, tranquilos. Sabemos que vides polo famoso. Pero é verdad. Dixéronme, non sei se chegará a gala, dixéronme que estaba inconsciente nun puticlub de Montouto. Sí. Pero... Ai, aparte, colleu moi mala hora, porque sabes que se ves por esa se xunta xente que vende milladoiro a esta hora e a mellor non lle dá tempo, non? Exactamente. Vamos a entregar os pero premios. Bueno, veña ou non, por favor. Eu creo que nesta gala non vai sobrar nada, vai estar todo moi ben. Vai estar unha gala moi completa, mentres dure. Temos que aclarar que se van dar unha palabra que aprendín hoxe, estatuetas. Estatuetas, sí, porque están as estatuetas. Que lles falta un ollo. Sí. No, aparte que
Estatuetas, hombre, e están aí. Están na caixiña, claro. As estatuetas que imos entregar esta tarde noite, que como teño un fillo... Ai, ahora se dice así, estatuetas. Calla, non estabas morto ti. Están realizadas, e isto é en serio porque parece que estamos de broma, no Obradoiro dos Artesáns Fernando Porto e Trinidad Barranco. Damos un aplauso. E agora, si se máis dilatación, non? Dice así, continuamos e entregaremos o premio ao mellor poema galego. Regalocho. Sí, mellor poema galego, que como saberedes polas votacións, contou con varios finalistas, eles foron Eli Ríos, Marta da Costa e Lois Pérez. E a gañador foi Lois Pérez polo Blues do Rei Berman igual a B.B. King. Un aplauso para él. Entrega o premio o riquiñísimo director da Escola Oficial de Idiomas, Gonzalo Constenla. E entrega o premio, evidentemente, a Lois Pérez. Un aplauso moi grande. Ben, moi boa noite. Montáivolo ben aquí en Compostela, te montastes un bon garito aquí. Está ben. Moitísimas gracias a todas as persoas que lestes os poemas e votastes, pero sobre todo moitas gracias aos que votastes sen lelos, que ten moito máis mérito. Bien, nada, estou moi contento. Quero lle dar as gracias a Gonzalo, a Isabele, a Olivia, a Iria, a toda a xente da EOI e as institucións que colaboran nesta fermosa iniciativa. Por suposto, este premio, pois quero compartilo coa Alba, a miña muller, co Loisiño, o noso neno, con meus pais que están hoxe aquí, coa Zaida e co Alberto, meu irmão, que eu creo que procede totalmente, estando nunha gala da lusofonía, é dicir, procede. Acaba de abrir unha queixería en Porto, no, pero deixarme dicir o nome que senón vais para outra. Queixería do Almada, né? Na rúa do Almada non ten perda ningún, entende? Xa me dixo, joder, levalle uns queixos ao Sobral e tal. E dixe, a ver, Alberto, non vai así, entre tanto cultureta non vas ir atufando cos queixos para ali, entende? Chegas ali para a Capitol xa te botan da Numac sin entrar directamente. Bien. En todo caso, volvendo ao que nos ocupa, ben, as linguas, o portugués, o galego, calquera outra lingua, de algún xeito sirven para nos comunicar, pero moitas veces trascenden, digamos, esa dimensión funcional e sérvenos tamén para ser, para sermos, na medida en que habitamos as linguas, na medida en que as vivimos, na medida en que, como dicía o caro Mía Couto, as linguas son inmensas axencias de viaxans. Podemos viaxar con elas, né? E ao tema, estamos aínda nunha fase moi iniciática, ao mellor non está tanto en saber cantos galegos falan o portugués, cantos portugueses falan o galego, máis ben, acho que está en saber canto de galego nos fala aos portugueses, canto de portugués nos fala aos galegos. Hai algún rexeitamento, a veces por descoñecemento da lusofonía. Preguntábanlle a un señor ali os da TVG na Rúa do Franco: señor, bo día, que lle parece a vostede a lusofonía? Moi bien. E dices, sí, sin problema ninguno, magnífica. Pero, miña nena, nosotros non te queremos nada, que ya estamos en Vodafone. Bien. Bien. Moitas grazas. Está sempre.
tempo guinda a súa pedra ao vento e a miña infancia desaparece. No mar, ondas circulares de lembranza ascenden nos ecos da miña memoria. A morte é un grao de area nunha ostra que acariña con nácara o soño da perla. Apértome a fundo na presenza das cousas, fuxindo de razóns que ninguén sabe. Sen dor, non hai blues. Sen feitizo, só queda a area. Bueno, biches que elegantes son os poetas de agora, eh? Sí, a verdade é que sí, é un gusto ver poetas tan repoludos. En todo caso, Iria Piñeiro, xa digo que non só temos hoxe aquí poesía galega, tamén temos poesía portuguesa, é un auténtico placer poder escoitar versos en linguas importantes, ¿no? Tanto na lingua de Pessoa como na lingua de Francisco Castro, sabes? Todas as linguas teñen que ter os seus oportunidades, verdade? Eu estou contenta porque por primeira vez nun lugar escriben ben o meu apelido, non? Con NH. Todo o mundo sabe que eu son Piñeiro con NH como o hotel que temos aquí detrás, non? Os hotéis NH, esa cadena hoteleira da miña familia. Todo o mundo sabe. Nin son filla de Super Piñeiro, nin nada diso, sí, no, como se rumoreábase sempre, pero non. É un ruxe falso, podo confirmalo hoxe aquí diante de todos os medios. Eu tampouco son irmão de María Meixide, que dice, non... Ai, pois mira, parecedes vos. En todo caso, Meixide, porque tamén sabes que Meixide sempre me din, pero como é, con X ou con Iota? E é con X, que de feito existe na toponimia portuguesa Meixide. É unha cousa importante de saber. Pero estas cousas, claro, evidentemente, é difícil de sabelas se non acudimos a formarnos, non, en centros especializados. Como a e o I. Que tal? É que me... Podía estar avisado. Como a EOI, efectivamente. Ou como, por exemplo, tamén a Fundación Camões. Camões, é verdad, sempre dá moito pulo. Efectivamente, a Fundación Camões, que de alguma maneira imos coñecer tamén un poquinho, porque a continuación, Iria... Sí, non podemos demoralo máis. Non podemos demoralo máis, imos entregar o premio... O mellor poema portugués. Portugués, efectivamente. E os finalistas son... Alexandre Brea, Ana Luisa Amaral e Claudia Sampaio. O poema gañador de Alexandre Brea con o ritmo da xuva. Dentro o vídeo. Algo branco e afiado no fundo do tempo. Estou tratando de mirar detrás da tua pele, mas a cidade está repleta de ruído e de luz, e o sutil tórnase invisível. A
Fa tempo que procuro algo franco e afiado. Cada día sumergio-me no mar a escutar moitas palabras que recita o silencio. Estou aprendendo o idioma que fala o lume cando crepita nas noites e o ritmo da xuva que cai nas pozas que ela mesma emana. Há algo a vibrar na terra que me chama de dentro e vibra en min desde sempre. E na agua do mar, e no lume na xuva, e detrás da tua pele, detrás da tua pele, detrás da tua pele. E recolle Alexandre Brea. Disculpade que estou ainda emocionado de ver os meus versos tamén musicados por Lois. Ben, boa noite. A xente que me coñece sabe a ilusión que me faz receber este premio. E isto en grande medida a que considero que non é meu. Este premio pertence tamén a toda esa xente que consagrou parte da súa vida a reforxar e manter a irmandade da Galiza con o mundo lusófono. Persoas que viran a forza que nos dá este vínculo e que abriran as portas para que isto sexa posible. Contaba na presentación desta gala que con 18 anos recollí centos de asignaturas para que a iniciativa de legislación popular Valentín Paz Andrade para o aproveitamento da lingua portuguesa e vínculos ca lusofonía fose votada no Parlamento. E resultou aprobada co apoio de todos os grupos do Parlamento da Galiza. No marco do desenvolvemento desta lei convócase este premio e é fermoso ver como o traballo de cada un volve así, volta a un. Quería agradecer ao xurado por seleccionar un dos meus poemas entre os 10 mellores publicados en Portugal no 2017. Isto é realmente o que lle dou máis mérito, xa que calquera dos seleccionados merecía gañar tanto como os outros. Doulle entón os meus parabéns a todos eles. Agradezo, por suposto, polo seu cariño e apoio a todas as persoas que votaron o meu poema para que ficase en primeiro lugar. E, ademais, un poema do que gosto especialmente e considero a escolla unha mostra de sensibilidade por parte do xurado. E nada máis, disfrutade moito desta noite tan feliz. Estou un pouco preocupado, Iria, por que puxeron eses dos micrófonos aí? Non estaremos facendo moi mal. E chamarían a Touriñán e outro. Ai, seguramente. Imos ter que emigrar a Portugal. Sí, de ti, non? Pero bueno. Ningún problema. Sabes que me preocupa tamén de ver estes premios a
ao mellor poema galego e ao mellor poema portugués. Que me pasa como cando vexo un partido de fútbol, non? E dirás, como mesturas fútbol e poesía na mesma frase? Non, quero dicir que me preocupa moito cando vexo que os poetas de hoxendía e os futbolistas de hoxendía son todos máis novos que a min. É unha cousa que estou levando mal. Onde están os ferríns de toda a vida, non? Ferrín! Que chamemos. Chamamos a Academia Galega Ferrín. Que Ferrín ou Ferrinch. Un home moi huraño está moi enfadado por a iluminación navideña de Vigo. Ferrinch, oh, non me gusta. Eu non quero ter nada que ver con isto. Porque espero que me dean o meu escano algún día. O NG hoteleiro. Ferrinch. Autor de grandes poemas como ese que poñen todos os días na parte de atrás do Correo Gallego, ¿no? Con pólvora e magnolias. Somos Tiego. Tienes magnolias, pídome Eu realmente sempre son o que se queda co chiste de Florinda Campoamor ao final, non? Que como é como cando xa, non, despois dunha comida moi rica, pois esa pastiña final, non? Pois o Florinda Campoamor de todos os días, non? Bueno, vamos a facer risa de que detrás dese o Correo Gallego un periódico moi respetable e detrás dese pseudónimos hai xente moi dece. Exquisita, hoxe podemos usalo. Xente exquisita. Ai, xente exquisita. Bueno, xente espantosa para os portugueses que estén... No entanto, como eras, Iria Piñeiro, dígame. Eu gostaría de facer un brinde, non? Xa que estamos... Cando falas portugués subes ese... Unha octavilla por aí. Sí. Quería... Por que vinculas portugués e octavillas? Vamos a facer un brinde, efectivamente, pola concordia entre os povos. Por favor, Desculpa, viño. que pido, por favor? Viño. Tengo que ir eu a buscalo, porque non Como temos se es vino de servicio. toro, me da igual, vino. Temos o servizo hoxe de gala. Viño maduro, bolivarianismo. Precisamos beber máis, ti crees? Ai, que nos fixeron unha foto ca botella. Lembro unha ocasión cando fun con... Unha ocasión que me cadrou, co Ismao de Goretti, con Suso San Martín en Portugal, non? E nos caeu o viño. Entón me puxeron moi mala cara e dicen que caeu de Maduro. En fin, vamos a brindar que se nos vai o... E está Touriñán aí que entro. É que nos non o sabedes, pero hoxe para nós isto é un casting, porque están probando a ver se podemos dar as badaladas de fin de ano na Telegaita. Perdón, na Televisión de Galicia, na Tubega. Se me olvidou. Para mí sería un soño dar as badaladas, como se estamos en Nos TVU, con dar unhas badaladas. Como se estamos en Nos. Que che parece chiste? Bueno, xa. Un chiste contemporáneo. Sí. Podería ser meu. Chin. Brindar, no, si é pola lusofonía, temos que unirnos aquí. Ui, como non sei como fan nas bodas. Non bebas todo. Pola lusofonía móvil que dixo este rapaz. E agora imos deixarvos, isto todo tamén era para introducir unha actuación que ven a seguir. Perdón, pero pareces Vértigo Osborne. Xa está, non o dixen. É unha actuación que ven a seguir e que, permíteme un momentiño, estes artistas, de alguma maneira, que veñan a continuación, parecense moito a isto, porque son artistas como a copa dun piñeiro. Iso que xa sabía que iba a dicir. Me estroncho, como din en Vigo, me estroncho contigo. Eles son, acabades de velos, pero queren facer unha actuación conxunta. Están aí, que vamos. Sí. Que pesados. Alexandre Brea e Lois Pérez. Un aplauso para eles. Hola. Boa noite de novo. Vamos poñer as gafas de ver menos, quero dicir. Si non achico, me sabes. Bien, vamos a facer un par de poemas. A ver, o poema de Alexandre son os versos do Inimigo. Non hai duda ningunha. O meu xa, bueno,
Quero dicir, xa va desvalorando. Se algún ten protestas, que pida o precio da entrada, que lle devolvan. Pero, bueno, estamos nunha gala a ritmar. O poema chegalle de carallo. Rimar rima, Sí. Pero xa vos vale tamén. Estamos, é dicir, portugués, galego, pero eu creo que tamén hai que homenaxear as linguas minorizadas do noso país, non? Por eso vamos, o meu é en castelán, me entendes? Está desaparecido. Claro, é parecido, a mesma merda é. Ben, e ademais, pois eso, unha homenaxe improvisada a ese gran teórico, canda Mario Lucio, e Pessoa, e tal, Toni Cantó, non entendes? Da lusofonía, quero dicir. E para que a xente de Lugo non proteste, que me esquezo deles, tamén lle vamos a dedicar así, a Marta Rivera de la Cruz tamén, de paso. Porque lá no Portugal teis moitas cousas, pero non teis o que temos aquí. Sabéis que aquí temos a 10ª musa na Galiza. Clio, Euterpe, Melpómene, Calíope, tal, Gloria. Vamos a dedicar a ese colectivo que penso que é de rigor agradecerlle lo que se están movendo polo idioma tamén, en defensa do castelán, apañando firmas por Madrid. No, porque aquí ainda vamos falando, pero por ali costalles máis, por ali abaixo. Vale. Titúlase La Diglosia, para facelo hit internacional, deixámoslo en Lady Glosia. Bien, só teis que dicir, é difícil, pero en Lugo costanos máis, pero aquí teis o CEGAC sin problema, entendes? Só teis que, Lady Glosia, e só teis que dicir, tarará. Vamos facer unha proba unha sola, que vamos fodidos de tempo. Lady Glosia, tarará. Lady Glosia, tarará. Correcto. Lady Glosia, tes unha chavaliña moi riquiña que nació en Valle de Oro, en la Mariña. Ella también te anda por cospecho, te tiene un fajo de amigos ha hecho. Le presta marchar en verano a Sanjenjo, su vida en un descapotable Bermejo. Te anda troleando siempre de Leria, se pone toda loca con el pulpo a la feria. Es lo que hay. Chill out en Berlai, pasando por Tomarín. Hey, Brea! O noso inimigo só é un, e é o mesmo que de todos os povos libres. É o sustento da nosa irmandade. Como unha lingua, como unha estrela, a nosa lingua se apaga. A miña vida comeza e acaba con ela. Que sentido terán entón estes versos? Quen terá o valor de descifrar este soño? La diglosia, la diglosia, la diglosia, la diglosia. Es lo que hay, es lo que hay, es lo que hay. Chill out en Berlai. Lady Glosia, Lady Glosia. Berraios, te que ainda estáis frescos. Lady Glosia. Camas balinesas en Paradela, entró en un longe bar en llegando a Nadela, lo dio a topismo con la Panorama y le presta a Cristo el novio de Ana. Él la agasalló con esmalte de uñas y a un fin de semana en La Coruña. Yendo para allí les nacieron los dientes, hoy vamos a comer, fíjate bien hasta que revientes. Pero entonces se pusieron en cueros a la altura de esas putas palmas. De Coirós apañó para la tos. Brea. Resoan as bombas en Egipto e Babilonia, e o Deus único luita aínda nas súas tres formas por Jerusalén. Deixamos morrer os vellos deuses. O mar, o río, o sol, o ceo están manchados. A lúa brilla menos en sinal de perda. Después también bajaron a la lanzada y él le compró en el Grueve un bolsito de Prada. No daban hecho con tanto marisquito y lo bajaron con
un buen Alvarito. Despois conocieron a Javito en Cambados. Vai, chicos da feira e volve cos do mercado. Le metieron unos buenos centuellos. Nosotros te somos bien más finos que a ellos. También te hicieron noche en el ojo. No te pilotan gallego, ay que enojo. Y así va pasando toda su vida. Ella te es la princesa prometida. Que callan os imperios, que callan todos. Eu amo a indígena libre e con ese amor penso vencerlos. Ella te anda por Vigo y es gloria. Te anda por Vigo y es gloria. Anda por Vigo y es gloria. Anda por Vigo y es gloria. The classic shit of the imposition speech. Motherfucker, motherfucker, motherfucker. Obrigado. Que modernos, que modernos, como Chris Isaac. Pregúntalles que lles parece. Bueno, que tal o estades levando, ben? Que vos parece todo isto que están poñendo entre que non saímos nos por... Eu quixera aproveitar para pedir perdón pola diglosia, vale? Bueno, Sí, criei-me non pasa en Vigo, é un mal que hai ali. Eu son da Coruña, Sí. E mira, quen nos iba a decir que estábamos presentando algo sobre galego, verdad? Sí, é outra cousa, non? Sí. E eu de Coruña, da gaiteira ali. Oh, que fuerte. Sí, os meus primeiros recordos de infancia son eses, diglosia e aluminose. Sí. Que de feito os meus fillos algún día así se chamarán diglosia, aluminose. Non me hables gallego. En fin, dramas do desarrollismo. Non sei como chamar, desenrolismo. Non sei como dicen, calla. Inventan el gallego. Ben. A continuación, perdona, Iria, perdón, desculpe. Entramos no bloque musical, pero iso non quer decir que veña Lores. Ven outra... Non nos chaman máis, é que non nos van chamar. Por lo menos nesta provincia. Sí, porque ahora ven, no, é verdad que non ven Lores, ven unha persoa máis vinculada a esta provincia que admiramos moitísimo, ademais, porque tamén antes mencionamos, e que me enganeime, porque mencionei a un dos seus irmãos, pero non era... Realmente o seu irmão era este, non? Este, é verdade, agora ven, sí, unha persoa que é irmán, bueno, de un grande cineasta, fixo películas, aquela que andaba coa moto por Compostela. E por toda a provincia de Coruña, non? Como Caro Diario. Caro Diario, logo aquela pobriño... Caro Diario oficial. Sí, da Deputación, non? Era o subtítulo da película. Tamén pobriña que decía eu a do fillo, a habitación do fillo, que era así xa máis un drama, pero ben, gostamos moitísimo do cinema de Nanni Goretti. Efectivamente. De todas maneiras, Nanni Goretti non pode estar hoxe aquí, pero... Mandou un telegram, perdón. E vai estar para a entrega do seguinte premio, pois a súa... A súa irmán, que eu gosto moitísimo tamén das súas películas. Sí, Goretti. Do seu traballo e de todo. Pero bueno, agora anunciamos, porque a continuación... Non, podo dicir que a mí me chama moito para traballar na Deputación, sí. Como fixeches? En que momento cubriches o formulario? Supoño que polo apelido. Non sei. Moi ben. Ben, pois sen máis dilatación, sen máis sala de dilatación, imos entregar o premio, sí, podo? Sí, claro que sí, ti o que queiras, que eu te creo. Mira que te denuncio. Ben, o mellor tema te lo ti.
musical galego e os finalistas son... E o noso camiñar paralizando o mundo ata desaparecer, ata desaparecer, ata desaparecer, ata desaparecer. Como podedes comprobar. Amodiño, quero espirte a bicos moi amodiño, tocando las cachas só un pouquiño, facelo seguro con preservativo. Sube, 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 sube. Quero cardar o teu pelo, quero darche un bico, acariñar as túas ingles, os meus lugares favoritos. Favorito, favorito, neno, déxame facerche as uñas toda a manicura, comer nabos e leitugas, e que medre a agricultura. Rapidiño, imolo facer na praia de Cariño. Rompe o silencio que hai moito por facer, e eu sigo loitando, alzando o meu berro, e aunque quede sen voz, non ceso o meu empeño, mais ás veces canso, afunden os meus versos. De que serve falar cando ninguén dá creto? Pero sigo en pé, non me deixo vencer. E o proxecto gañador, a Banda da Loba, con Bailando as Rúas. Un aplauso para elas. Entra vídeo. No ventre sonoro da noite, onde exércitos de luz e cus acenden con cóxegas as estrelas. Tieu bailando as rúas e o noso camiñar, paralizando o mundo ata desaparecer, ata desaparecer, ata desaparecer, ata desaparecer.
entrega o premio Goretti San Martín, vicepresidenta da Deputación da Coruña. Un aplauso para ela, unha salva de palmas. Hasta aquí. E recollo o premio. Recollo o premio a banda da Loba, toda. Moitas grazas. Bueno, para nós, ademais de estar moi agradecidas como todo o mundo porque nos votastes, etcétera, para gañar o premio, significou un pulo moi grande, non? Que unha banda de 5 mulleres que acababa de sacar o seu primeiro traballo con temas propios que ninguén nos coñecía, pois nada máis a ir á rúa e con este videoclip fermoso que acabasedes de ver de Alfonso Zarauza, pois vímonos como finalistas rodeadas de musicazas que levan anos e anos traballando, que de feito este é un segredo, pero hoxe desvelo, que entre nós dicíamos, compartímolo unha vez no Facebook, pero tampouco vamos a promocionalo, nin gastar cartos en darlle bombo, porque é imposible gañar isto, non? Con todo o mundo que está nominado canda nós. E ao final, pois nada, foi unha sorpresa inmensa que o noso Bailando ás Rúas gañase, e como vos dicía, deunos un pulo que nos leva acompañando durante todo este ano, no que foron todo sorpresas boas e vivencias inesquecibles. Gracias. Sen máis, simplemente dar as grazas, xa o nomeei, a Alfonso Zarauza polo vídeo, tamén a Rosalía Fernández Rial pola súa letra, que é moi importante contar con boas letras para facer as cancións e que digan o que queremos que digan deste xeito tan bonito, non? E tamén, por suposto, a todas as nosas familias e amizades que nos apoian desde o minuto 1 e que o seguirán facendo, espero. Grazas. Qué curioso, Iria, ¿no? Estas rapazas, a banda da Loba, que para ser en búlgaras, ¿no? Que teñen un galego tan fluido, ¿no? Sí, a verdade que sí. En todo caso, bueno, non sei, a xente está un pouco preocupada, pero chegaría, quedouse en Milladoiro atrapado. Bueno, a ver, parece ser que é certo que parou un pouquiño en Milladoiro porque lle chamou a atención, como a todo mundo, que haxa un sitio que teña o nome dun grupo. Dixe, wow. Pero cando realmente se refire a burbulla inmobiliaria, non? A Milladouro. Claro. En todo caso, dixo el, aínda que sexa o nome, que a mí me encantaría, por exemplo, os da Ría, non? Benvido a os da Ría, non? Os da Iria, a mí gustaríame os da Iria, mira que che digo. En todo caso, digo que a él tampouco lle chamou a atención, e, bueno, hombre, tampouco é para tanto que che dean unha cidade de dormitorio cando eu teño un país, dixo Salvador, non? Ben, chistes forzados, vamos a obvialos. Pero están bastante ben. En todo caso, vamos a obviar os chistes forzados, porque agora é un momento serio. É un momento no que en breve vai aparecer por aquí unha persoa moi importante para todos os galegos e galegas que estamos, de alguna maneira, vencellados ao mundo da cultura. Fala por ti. Evidentemente, hoxe temos aquí a un gañador de Eurovisión, non era unha cousa de que viñese que si este é un premio importante, por tanto era importante que viñese un de la Lín a entregalo. Se cadra, tamén esta xente está preocupada porque levamos os cornos estes na cabeza. Igual convén, non sei, igual chámame exagerada, que exagerada eres. Vamos explicar que isto, non nos podemos obviar moitas cousas, hoxe, non podemos obviar que está aquí pois un cantante eurovisivo, que eu é a segunda vez que estou con un, cerca. Estuve con Sergio Dalma no Luar. Traballando perto. Eso notase no ambiente, non? Xa levas unha xeira. Eu xa estou moi así.
Hoxe é a noite dos defuntos, sí, non podemos evitar pensar niso, pois andamos con isto na cabeza, para, como era? Facer que as ánimas pasen de lonxe, non? Para desmeigar este espazo do Auditorio de Galicia e que pasen de longo e vayan todas pro Burgo, por exemplo. Ou para... Entón, o luns e tal, mirade dentro dos cuartos por se hai algo así, non, estrano, en algún armario, algunha gaveta, algún defuntiño por ali. Nada máis, unha explicación totalmente normal nunha gala. E pertinente. En todo caso, que se estaba contando antes. Pensé que me chamabas impertinente. No, é pertinente e pertinente. É que claro, sí, é verdade. En todo caso, que estamos un pouco fora de tempo e a xento que quere... Marchar para casa. No, que... Ben, Ai, non verá... Sí. Espera, que é importante que diga isto, porque agora, que si, vamos a chegar ao momento no que se vai entregar o premio a mellor tema musical portugués. Vai non entregar nun acto de concordia formidable o conselleiro de Cultura e Turismo de Galicia, Román Rodríguez, que, de feito, bueno, a mí non me clase, é unha persoa extraordinaria, pese ao que digan de él que Román, el perro de San Roque, ya no tiene rabo porque Román Rodríguez se lo ha cortado. Eso é un mito. Iso é un mito e é dos poucos políticos que teñen un máster de verdade, Sí, sí, sí. Que se pode consultar. É verdade, ten ou non ten? E que pouco presume. E que pouco presume, porque é unha persoa sinxela, moi de lalín, unha persoa, bueno... En todo caso, se vai estar aquí, que outras veces ten vido Valentín, de política lingüística, que é unha suxestión para a Xunta, non son eu ninguén para dicirle a Xunta o que ten que facer, evidentemente, pero eu creo que xa podedes resolver, e metedes a política lingüística xa en Consellería de Medio Rural, así vos queda, Consellería de Medio Rural e Galego, É verdade. Estás iluminado. Ideas. Sálenche de aquí. É que a veces son moi tecnócratas, pero ideas, eso tamén é importante. Eres un bo conselleiro, ti. Non me quero meter, que estábamos facendo moi ben unha gala moi amena, sin meternos en coasunta ni nada. En fin, premio... E tamén para que a xente se destense, esquece un poquinho que viña. Claro, descontraírse un pouco todo iso. Premio mellor tema musical en lingua portuguesa. Imos coñecer os nominados. Dias e dias carregando um fardo que afinal não era meu, à procura de uma resposta, e a resposta, pelos vistos a resposta sou eu. Até podem rodar pratos ou lançar-me às feras, insistir a encaixar onde eu não couber, já não vou ficar mais pequena. Se um dia alguém pergunta por mim, diz que vivi para te amar. Antes de ti só existi, cansada e sem nada para dar. Meu bem, ouve as minhas preces. 22 horas. Se me deixasses ser, se fosse eu a mandar, fazia-te ver. Frente ao precipício, juntos pela mão. Se hoje queres saltar, eu quero ser razão. Se hoje queres saltar. E o gañador, evidentemente,
recibirá o premio do Conselleiro de Cultura, Román Rodríguez, por favor, que lle entrega o premio a Salvador Sobral. Sí, señor. Joder, tanto tempo, como pasa o tempo? Hai moito, xa. Estou? Olá. Vou falar em português, não é? Acho que é o melhor. Não estava nada à espera. É uma alegria imensa. Não estava nada... Não, agora vamos pôr-nos sérios. Na verdade, este prémio não é para mim, porque não fui eu que escrevi a canção, mas eu vim recebê-la em nome da minha irmã. Ela sim tem o mérito todo. Eu só a canto, que é a coisa que eu faço desde os 3 anos, mas pronto. Fica um grande beijinho para a minha irmã. E já agora, se pudessem aplaudir, um aplauso para a minha irmã. Seria... E pronto. Oh yeah, baby! E se me deixarem passar na fronteira com isto, eu levo-lhe lá o presente. Não sei, nunca se sabe o que é que pode ter lá dentro. Muito obrigado e não sei quando é que vou voltar a este teatro, mas tenho muita vontade um dia de poder tocar aqui. Muito obrigado e até à próxima, amigos. Vou te explicar unha cousa. Ben, é curioso, non? Que nestas alturas, pois, este tema sufrise a censura de Eurovisión no ano 2017, non? Que o título original non era Amar pelos dois, senón tiveron que mudar o título, era Amar os pelos dos dois. Un trasfondo erótico que, bueno, pues non está ben visto esa zona de Europa, donde fora. Non che parece... Sí, de feito, se non tivesen accedido a cambiar, gañaba España. Todo o mundo sabe que aquel ano houve unha certa confabulación para que gañase Portugal por intereses políticos, pero aquel ano estaba para España, que tiña un temazo, pero bueno, non quero meterme a... Sí, pero Portugal é un lugar experto en evitar a censura xa no ano 78. Se hasta o galo tivo que poñelo España. No ano 78, pois, triunfara tamén fora a gala ali en España, en Madrid, triunfara Portugal cun tema titulado A desfollada portuguesa. A mí que me digan o que queiran, aquilo era unha burrada, pero o LH pois, disimulou bastante ben o tema. Ben, e eu non sei que vos quería dicir con todo isto. Bueno, que Iria, é importante dicir con todo isto. A parte de falar da censura, non? A parte de falar da censura, que é sempre pertinente meter estes temas no momento dado, non? E o que tamén quero dicir eu é que sempre hai que ser ordenado na presentación dunha gala e agora pois hai que informar a xente de que estamos a chegar cara ao fin deste bloque, o primeiro bloque da gala, e que é mellor para pechar un bloque que o alcalde de Santiago, Martiño Noriega. Que teño moita curiosidade, Iria, porque, claro, xa se presentou por Teo. Teo, que ahora tes? alcalde de Santiago, e para as próximas por onde vai ir? Pois por Vigo. Non se atreve, non se atreve. E eso que xa está poñendo a iluminación de Nadal en outubro, que xa... Sí, estamos aí... Como se nota que chega Bugallos, Goretis, Agustín, Loita de Xigantes. Onda vital! Que pasará? Estaremos atentos mentres deamos as badaladas en Croacia, seguramente, a este paso.
Ben, eu quero dicir que estou moi contenta con Martiño porque sempre que teño unha actuación me deixa algún presente no camerín. Sí? Ademais, un vestido maravilloso, moitas grazas. Martiño Kennedy. Meu fillo non en van chamase Martiño. Sempre, sí, é verdade. Tristemente é verdade. Ben, A miña chamase Diglosia. Diglosia Lago. Encántame. É verdade. Ben, bueno, xa nos soterramos bastante, creo. Sí, creo que xa chegamos ao nivel de infamia no que podemos xa continuar tranquilos. Sí, non pode pasar nada peor. Pois ben, agora con estes cornos é un momento solemne. Tú non te acordabas, verdad? Imos entregar o premio especial do xurado da Embaixada da Amizade Galego-Lusófona ao proxecto Converxencias Portugal-Galiza polo seu traballo aritmador de tender pontes de afecto e amizade entre Portugal e Galiza. Entrega Martiño Noriega. Un aplauso para él. E recolle Xaime da Silva. Vámonos, vámonos, que ven por aquí. Non me pegues, non me pegues. Bom, em meu nome pessoal e em nome do coletivo a que estou ligado, o Grupo Canto Daqui, quero agradecer esta distinção ao júri e quero agradecer partilhar este prémio com um rol de instituições que nos apoiam nesta iniciativa. Aqui da parte da Galiza, especialmente à Junta da Galiza, à Secretaria-Geral da Política Linguística, ao Conselho também de Santiago, à Fundação Rosalia de Castro, da parte de Portugal à Câmara Municipal de Braga e uma quantidade enorme de instituições, à Universidade do Minho, ao Centro de Estudos Galegos e à generosidade de muitos e muitos artistas que connosco têm partilhado este aconchego com a Galiza. E não queria deixar de lembrar aqui também que muitos artistas que, de uma forma generosa, têm colaborado connosco e queria especialmente dedicar também este prémio ao Fran, que participou connosco na primeira e na segunda Semana Cultural. Esteja ele onde estiver, é para ele também este prémio. Obrigado, Fran. Pues aquí están, Canto de Aquí, agrupación que veñen de Braga, pode ser? Agrupación Canto de Aquí, dende o ano 84, traballando pola recuperación da música tradicional portuguesa. Un aplauso para eles moi forte. O barco vai de saída, adeus ao cais de Alfama, se agora vou de partida. Leva-te comigo ao Cana Verde, lembra-te de mim, ó meu amor. Lembra-te de mim nesta aventura, para lá da loucura, para lá do Equador. Ah, mas que ingrata aventura, bem me posso queixar, na pátria pouca fartura, cheia de mágoas em quebra-mar, com tantos perigos em minha vida, com tantos medos e sobressaltos que eu já vou aos saltos
que vou de fugida, sem contar essa história escondida. Por servir de criada essa senhora, serviu-se ela também tão sedutora. E foi pecado, e foi pecado, oi! E foi pecado, sim senhor! Que vida boa era a de Lisboa! Ai que saudade! E vai! Gingam de roda batida, corsário sem cruzado, ao som do baile mandado, em terras de pimenta e maravilha, com sonhos de prata e fantasia, com sonhos da cor do arco-íris, das várias seus vírus, dos várias magia. Já tem a vela enfunada, barrando sem vergonha, judeu sem coisa nem fronha. Vou de viagem à que largada, só vejo cores, é que alegria. Só vejo piratas e tesouros, são pratas, são ouros, são noites, são dias. Vou no espantoso trono das águas, vou no tremendo sopro dos ventos, vou por cima dos meus pensamentos e arrepia, e arrepia, e arrepia, sim senhor! Que vida boa era a de Lisboa! E essas palmas, hey! Hey, hey, hey! Hey, hey, hey! O mar das águas ardendo, o delírio dos céus, a fúria do barlavento, arreada e vai marujos ao leve, vira ao barco e cá marujos ao mar, vira ao barco na curva da morte, olha a minha sorte, olha o meu azar. Depois do barco virado, grandes urros e gritos, a salvação dos aflitos, esfola, mata, agarra, que me ajuda, esfola, escapa, cana, que pagode. Reza, tremeiras e eunucos, são mouros, são turcos, são muros agora. Aquilo é uma tempestade medonha, aquilo vai para lá do que é eterno. Aquilo era o retrato do inferno, e vai ao fundo, e vai ao fundo, oi! E vai ao fundo, sim senhor! Que vida boa era a de Lisboa! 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 Muito obrigado. Quando eu era pequenino, quando eu era pequenino, acabado de nascer, acabado de nascer, ainda mal abria os olhos, ainda mal abria os olhos, já era para te ver, já era para te ver. For velhinho, acabado de morrer, acabado de morrer. Olha bem para os meus olhos, olha bem para os meus olhos, sem vida onde te ver, sem vida onde te ver. E vai!
pequenino, acabado de nascer, acabado de nascer. Ainda mal abria os olhos, ainda mal abria os olhos, já era para te ver, já era para te ver. Bem forte! Mais alto, vai! Vocês, 1, 2, 3 e... Fantásticos, Canto de Alí. Que claro, é curioso, ¿no? Porque claro, Canto de aquí chámanse Alí, entón vistos dende aquí deberían ser Canto de Alí, ¿no? Bueno, da igual, é unha Acaban de cuestión chegar de Ikea. de perspectivas. E están poñendo... Ikea Braga. Ahora, estiveses todos mirando a Cueca, ¿no? Eu dixenche que ese chiste non se ia pillar así tan... Non se dice Braga... Sí. Son de Braga. Son xente te decía. fina, elegante, que non son como a nós. Hai alguén que o entendeu. Porque son de Cueca. E mañá vai estar dicindo, ai, que tontas son, que estiven rindo en solas. Ben. Non estás soa, compañeira, non te preocupes. Estábamos facendo un poquinho de tempo, porque a continuación ven un dos momentos máis importantes para a gala Arritmar, que está sendo un éxito, estamos moi contentos. Eu nunca dubidei do éxito desta gala, tendo en conta o nome tan acertado que ten, non? Arritmar, non? A minúsculo, R mayúsculo, ritmar, non? Arrimar, pero ritmar, co T. Sí, é verdade que sí. Evidentemente, había tempo que iba a ser un éxito. Eu non dubidei, tampouco da tua compañía, Verdade? Iria Piñeiro. Cando mo Quen dixeron... aboa a árbore se arritma, Sempre quixen facer de árbore. Menos mal que me depilei antes de vir, mira. Eu tampouco pasaría nada, non? E aquí estou eu arrimado a un bon piñeiro. Quero desaparecer. Ben, sí. E todos queremos desaparecer para disfrutar do momento que ven a seguir, a continuación. A ver se van coller moita expectativa e logo non é para tanto. Queremos... Sí, hombre. Queremos un aplauso moi forte para a persoa... máis riquiña do mundo. Máis riquiña do mundo. Girísima persoa. El traballa prácticamente todos os días aquí moi preto, un veciño do auditorio. El traballa prácticamente todos os días. El fai posible, entre outra moita xente, que esta gala sexa realidade. El non é outro que o vosso querido, aí está, admirado, está vivo, parece que por este ton lle deu algo, pero... vosso querido e admirado director da Escola Oficial de Idiomas, tamén coñecida como...
Un aplauso moi forte para o director da escola, Gonzalo Constenla. A ti. Boa noite, certamente non é o momento estelar, pero sí é o momento para darvos a benvida por nos acompañar nesta terceira gala Ritmar da música e da poesía galego-portuguesa. Obrigados por terem vindo, a todos vocês tamén. Tamén dar os agradecementos ás persoas, aos convidados que aquí temos, en primeiro lugar a todos e todas vos que partilhades con nós estes momentos de música, de poesía, de irmandade galego-portuguesa. Tamén a todas as autoridades aquí presentes, o señor alcalde, o conselleiro de Cultura, a vicepresidenta da Diputación da Coruña, o secretario xeral de Política Lingüística, a responsável do Instituto Camões en Galiza, o director do Agrupamento de Cooperación Territorial Galiza Norte de Portugal, a Inspección de Educación e moitos outros que non podo citar aquí porque quería ser breve. Parabéns tamén e benvida a todos os premiados e agradecimento tamén por teren aceito os galardóns. Agradecimento tamén ao noso alumnado e ao público en xeral por teren participado na escolla con máis de 5.000 votos populares destes finalistas e finalmente dos gañadores. Tamén quero agradecer a todo o persoal da Escola Oficial de Idiomas, o seu profesorado, que se implicou en todo o proxecto que hoxe tamén está aquí e nos acompaña. Queremos tamén agradecer a todos os centros de ensino galegos e portugueses que se sumaron a este proxecto nesta segunda edición, tanto en Galiza como en Portugal. E tamén vos quería comentar que este non é un punto de chegada, pero non é o momento único do proxecto Arritmar Galiza e Portugal. É un proxecto no que na Escola Oficial de Idiomas traballamos durante todo o ano, proxecto didáctico, pedagóxico, no que usamos música, poesía, para os nosos alumnos aprenderen e nos ensinarmosles lingua. Creo que, ademais, desta forma contribuímos a un dos nosos obxectivos marcado pola nosa normativa, que é o de fomentar o aprezo polas linguas, polo plurilingüismo, por tamén ese achegamento entre Galiza e Portugal. E, por tanto, queremos, sobre todo, partillar con vos estes momentos, agradecervos de novo a presenza hoxe aquí e esperando que gostedes das actuacións a seguir. Moitas grazas. Moito obrigado. Sempre aquí, como unha velaíña a coller a luz. Por certo, que a luz colla ben esta camisola. Que saibades que esta camisola ten de la venta a saída, por tanto, é unha maneira tamén de colaborar, é moi fermosa, é un deseño de Xavier Bello, e, por tanto, os recomendo vos de verdade que a poñades, se queredes saber como vos queda, pois simplemente observade que ben queda. Eres o Hugh Grant de Santiago. Sí, ¿no? Ben. Hai que agradecer, non? Hai que agradecer a moita xente que fai posible esta gala. Eu creo que non podemos poñer, como dirían en Portugal, a cerexa no topo do bolo, se non agradecemos a toda a xente que fai posible esta gala, que esta gala sexa realidade, e non só os artistas, o público, nós. Nós somos un soño feito realidade para moita xente, xente que non está aquí hoxe. Pero para que este soño se faga realidade, hai moita xente traballando nas máquinas dos soños para que este soño se produza. Que sexy. Sí, verdade? E esa xente, pues, por exemplo, un aplauso moi forte, o equipo técnico e de produción, conformado pola xente de Nordesía, Víctor Bello, Adriana, Xavier Bello, un aplauso para eles. A xente de prensa e comunicación, Iria Méndez, un aplauso tamén, vídeo, Puntum, Carlos, Víctor e Olivia, responsáveis de dirección e técnicos do Auditorio da Galiza, técnicos de son, técnicos de luces, responsável polo backline, e grazas a todo o auditorio, a toda a xente que traballa aquí. Moitas grazas.
Agora toca a quenda a un grupo que xa coñecedes, un grupo de rapazas que non é doado, abrirse paso no mundo da música sendo mulleres. Tiña que dicilo. Moi ben. Pode evitar. Elas gañaron o premio ao mellor tema musical en lingua galega. Non sei se queren ir pasar pasando. xa, están preparadas? Por aquel lado. Veñen por aquí, Mira, moi ben. veñen no Castromil, mira. Pois aí os veñen, perfecto. Un aplauso moi forte. Para a Banda da Loba. Lembro as tardes de outono enchoupadas de swing, o recendo tras a choiva e os ecos de autumn leaves, as bucinas sincopadas construen memorias en ti, ritmos de luces subterráneas, e o teu recordo volve a mí como un blues, discrepante, disonante, intermitente, como un blues, discrepante, disonante, insonante. Recendías a canela, cristais teus ollos de sal, reflectían as preguntas que non sabías contestar. Só un sabor a ceo e un lume dentro pra medrar, e a bagua derradeira secou a flor, a terra, o chan, como un blues, discrepante, disonante, intermitente, como un blues, discrepante, disonante, insonante. Tan solo
Moitísimas grazas. Que somos a banda da Loba xa sabedes, que facemos as nosas propias cancións tamén, porque xa vos lo dixen antes, que tamén roubamos algún poema de algunha amiga, poeta contemporánea sobre todo, como poden ser Celia Parra e Rosalía Fernández Rial, e algunhas letras tamén son nosas, e algo traballamos aparte de facer as músicas. Esta canción que acabamos de tocar era precisamente como un blues de Celia Parra, a letra, e imos, como non, tocar Bailando as Rúas, xa que gañamos este premio e estamos tan agradecidas a música, a Rosalía, a todas e a todos vos, en xeral, vai Bailando as Rúas, que ademais é como se chama o noso primeiro disco, por se alguén lle interesa, que despois teremos aí fora uns poucos. Bailemos as rúas ata desaparecer no ventre sonoro da noite, onde exércitos de luz e cus acenden con cóxegas as estrelas. Bailando as rúas é o noso camiñar, paralizando o mundo ata desaparecer, ata desaparecer, ata desaparecer, ata desaparecer. Dicinte que sentes a liberdade aos teus pés, polvoretas, borrachas nas mans, volverás a vencer na urbe dos corpos que nunca durmen. Bailando as rúas é o noso camiñar, paralizando o mundo ata desaparecer, ata desaparecer, ata desaparecer, ata desaparecer. Bailemos as rúas. Moitas gracias. Pois a verdade, como xa dixo Xiana, estamos moi contentas de estar hoxe aquí compartindo este espazo e este tempo con todas e con todos vos. O tema que imos tocar a continuación fala dunha viaxe
que é como unha doble viaxe xeográfica no exterior, pero tamén unha viaxe interior, unha viaxe cara ao autorrecoñecemento. Está inspirada nunha novela que seguro que todas e todos coñecedes, que se titula Anagnórise, e que é de María Victoria Moreno, e nós, sumándonos un pouco a celebración do Día das Letras Galegas, fixemos este tema inspirado na novela, e queríamos tocalo hoxe aquí para ver se conseguimos que todo o auditorio cante con nós. Así que para todas vos, Anagnórise. Pecha a porta con coidado, moi a modo mira a un lado e descobre na equipaxe o comezo dunha viaxe. Recoñécese sen nome, sintió medo de estar lonxe, a vertixe de que ela quen decide o que acelera. Imos xuntas viaxar cara a un lugar sen mar. Imos xuntas viaxar cara a un lugar. Vese dona de si mesma, sinte as cordas que se tensan no sol por cos sentimentos. O perigo é un momento, o perigo é un momento, o perigo é un momento, o perigo é un momento. Imos xuntas viaxar. Anagnórise, coñecer, descubrir quen es. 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 Veña rico. Non existen etiquetas, van sen nome cara a meta. Vento dende a oscuridade, unha luz de ambigüidades. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Esas voces. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Anagnórise, coñecer, descubrir quen es. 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 Anagnórise. Graciñas. Moitas grazas. E agora sí, xa para marchar,
marchamos precisamente cunha canción que para nós é unha especie de himno, porque conta a historia da bandoleira que dá nome ao noso grupo. Cando nos xuntamos, non sabíamos moi ben como chamarnos e ao final acabamos todas reflectidas na figura de Pepa Loba, por muller que en tempos difíciles conseguiu sair adiante, saltando, esquivando, sobrepasando todos os obstáculos que a vida lle puxo por diante, igual que nos pretendemos facer tamén no momento actual. Rachar con todas as barreiras, non só as que temos por ser mulleres, que as hai, sino tamén todas a nivel ideolóxico, musical, etc., porque se non vos fixastes, unha das premisas da Banda da Loba é facer a música que nos apetece, e por iso cada canción pois sae dunha maneira diferente. Que máis dá que sexa rock, que sexa indie, que sexa pop ou que sexa música folk como a que agora ides escoitar. Moitísimas grazas pola vosa atención. E marchamos con Pepa. Escoitade ben atentas a historia que imos cantar dunha nena de Amoedo que moito deu que falar. Seu nome Pepiña era, descoñecido seu pai, era filla de solteira, moi malo ia pasar. Un albeite malicioso violou a súa nai, sendo a nena testemunha dese acto criminal. Transcorridos 9 meses tras un parto esgotador, falecía a nai da Pepa que orfa ese día quedou. A partir dese momento moi mala vida levou, coa súa tía Lorinda, muller cruel e sen valor.
man, vai en busca dos asino do seu tío que se va. Dalle morto mal nacido e unha banda creará, cura ricos e ñañiques de contado a temerá. Así nace a bandoleira, xustiza pola man e odiada por señores, venerada en todo mal, venerada en todo mal, venerada en todo mal. Así nace a bandoleira, a xustiza pola man, a xustiza pola man, a xustiza pola man. Iria. Ben, Bueno, pois eso, que xa temos que estamos marchar. chegando ao final, xa ven o Que momento. acoplamos. Pero bueno, eso, que eu teño que ir indo porque mañá teño moito lío que quero ir a vender vou montar o posto dos libros ali a Porto do Cemiterio, que teño unha novela super triste, eu creo que... E eso, teño que ir marchando, que teño que madrugar e... Sí, perdón, mañá teño que ir á facenda. Pero se mañá é festivo. Ai, me cago en mis muertos, é verdad. É verdad. Bueno, pois eu xa tiña factura aquí. Bueno, en todo caso, que non te olvides, que temos que Sí, acabar de temos que presentar a gala. agradecer, sí, temos que agradecer moito. Sí, Antes tamén, grazas por seguir aquí. Grazas á Deputación da Coruña. moi importante. Venga, damos un aplausinho, unha salva de palmas. O Concello de Santiago. As converxencias. E a que máis falta, nós somos o peor, Ai, a Consellería! Ai, a Consellería! Que sei a Xunta! Ai, a Xunta! A Xunta, como din en E Vigo. a Instituto Camões. Camões! Venga, máis Claro que sí. Claro que sí. E agora ven a derradeira actuación desta noite tan singular. Que estaba desesperando, aguantándonos a nós todo o tempo. Pero, claro, vos pensades, xa o conocemos, xa para que vedes presentar, si xa está todo presentado. Sí, pero cuidado, que aquí tamén hai un artista galego con el hoxe. Sí. Porque ven un pianista, verdade? Que podemos dicir del que non se teña dito xa, o que si se teña dito, da igual. Como se pronuncia? Abe Rebate. Abe Rebate? Abe Rebate. Hugh Grant. Que é un pianista galego. Que faches a Escola Oficial de Idiomas, por lo menos un ano. Sí. Foi unha chea deles, porque aquí estudias un idioma e como facer unha carreira, 6 anos. Ben, Abe Rábade, que é un gran pianista, ademais que curioso, non? Verdade? Porque ti pensa que os romanos nos trouxeron moitas cousas. As sandalias, as sandalias. Os sumidoiros, o censo. Moitísimas cousas. Os loureiros, digo. El castellano! Cala, ai, por favor. Pero tamén nos trouxeron, evidentemente, o latín, do que proceden o galego, o portugués, tantas outras cousas. Eu recordo que, por exemplo, os romanos, cando marchaban... Acordaste dos romanos, eran simpatiquísimos. Non sei por que marcharon así. Xa tengo unha idade, muller. E me acordo cando baixaban de Lugo cara a Brigantium e paraban o pouco de sair e dicían Abe Rábade. Fagas así, non fagas estas cousas. Conmigo diante, non. Por favor. Eso, porque Abe Rábade é unha maneira de... Bueno, non podemos estropear máis esta gala. Salvador Sobral ten que dormir, ten unhas horas de descanso. Mañán volve estar aquí. Abe Rábade non, ele está encantado. Abe Rábade é coñecido nos bares de Santiago. Pero Salvador ten unha reputación. Reputación dos artistas máis conceituados do seu país. Por tanto, eu creo que... Abe Rábade acompañará ao piano nesta noite o gañador a mellor tema musical coa súa irmá Luisa. E, por tanto, se queres,
presentamos que me estou dilatando isto porque... o artista que vai pechar a gala de hoxe, por favor. Dame mágoa a marchar. Podome despedir del, porque queríame despedir de ti. Mira, eu personalmente, dádenos un segundo, porque logo nunca nos chamamos entre semana nin nada. Un placer. Un placer. Eu creo que gustou. Sí. Eu creo que a Goretti gustoulle. Ai, creo que a Goretti gustoulle, que nos van volver a chamar. Bueno, moitísimas un placer, gracias. foi un placer para nós. E quedades con Ave Rábade e un aplauso moi forte tamén para Salvador Sobral. Sobral. Se um dia alguém perguntar por mim, diz que vivi para te amar. Antes de ti só existi, cansado e sem nada para dar. Meu bem, ouve as minhas preces, peço que regresses, que me voltes a querer. Eu sei que não se ama sozinho, talvez devagarinho possas voltar a aprender. Meu bem, ouve as minhas preces, penso que regresses, que me voltes a querer. E eu sei que não se ama sozinho, talvez devagarinho possas voltar a aprender. Se o teu coração não quiser ceder, não sentir paixão, não quiser sofrer, sem fazer planos de
do que virá depois. O meu coração, o meu coração. O meu coração pode amar pelos dois. Gracinhas. Vou falar. Fazer uma parada. Obrigado. Muitas gracinhas. Boas noites. Afinal voltei. Mais cedo do que esperava. Vocês já todos conhecem, mas eu queria outra vez um aplauso para um dos grandes pianistas da atualidade. Um grande maluco também. Abe Rábade. Um grande amante também da sua terra. Muito orgulhoso de ser galego do Norte. E eu sou galego do Sul, não é? Pelos vistos. Porque eu aprendi hoje. É interessante porque toda a Espanha tem as costas voltadas para Portugal e a Galiza, de repente, está completamente, eternamente apaixonada por Portugal. Tenho receio que ela ame pelos dois. Porque às vezes sinto que não é recíproco, porque os portugueses não sabem muito sobre a Galiza e não se interessam muito, mas vamos mudar isso. Eu vou lá chegar e vou dizer, afinal eles até são simpáticos, não é? Vocês vão lá, ouçam a música deles. Não, mas este tipo de iniciativas são ótimas para fomentar a nossa amizade. Porque já fomos um, e porque não continuar a ser de outra maneira, não é? Que não territorial. Obrigado. Neste encontro de poesia, resolvemos então fazer um poema do Fernando Pessoa, música do Júlio Rezende, mas hoje tocado por Abe Rábade, o Presságio. Espero que vocês gostem. Se não gostarem, olha, pronto. Não quero saber. Há pessoas que gostam.
O amor quando se revela não se sabe revelar. Sabe bem olhar para ela, mas não lhe sabe falar. Quem quer dizer quanto sente não sabe o que há de dizer. Fala, parece que mente, cala, parece esquecer. Mas se ela adivinhasse, se pudesse ouvir o olhar, e se um olhar lhe bastasse para saber que estão a amar, para saber que estão a amar, para saber que estão a amar. Mas quem sente muito cala, quem quer dizer quanto sente, fica sem alma nem fala, fica só inteiramente. Mas se isto puder contar o que não lhe ouso contar, já não terei que falar, porque lhe estou a falar. O amor quando se revela não se sabe revelar. Sabe bem olhar para ele, mas não lhe sabe falar. Se ela adivinhasse, se pudesse ouvir o olhar, e se um olhar lhe bastasse para saber que estão a amar. Mas quem sente muito cala, quem quer dizer quanto sente, fica sem alma nem fala, fica só inteiramente. Mas se isto puder contar o que não lhe ouso contar, já não terei que falar, porque lhe estou a falar. O amor quando se der não se sabe revelar. Sabe bem olhar para ele, mas não lhe sabe falar. Welele, welele, welele. Welele, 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 no mama buena, no buena, buena.
Acham que o Fernando Pessoa ia gostar? Mas se ela adivinhasse, se pudesse ouvir o olhar, e se um olhar lhe bastasse para saber que estão a amar, para saber que estão... Digam esta frase. Para saber que estão a amar, para saber que estão a amar, para saber que estão a amar. Última. Para saber que estão a amar. Muito obrigada. Agora o júri do prémio está a pensar: ixi, o que é que eu fui fazer? Dar o prémio a este gajo. Este gajo não se diz em galego. Como é que se dirá? Rapaz. E muito bem, por que não fazermos mais uma desta feita? Desta é uma surpresa para vocês. Um grande poeta que se chama Celso Emílio Ferreiro. É um grande poeta, mas nós não vamos fazer nada dele. Era só para dizer que ele era um grande poeta. Era só para dizer que ele era um grande poeta, eu não vou dizer. Não. O nosso amigo fez uma canção muito bonita para um poema dele. Ele adorou. Não? E chama-se... Como é que se chama o poema? Eu em Ti? Ou foste tu que... Eu em Ti. E diz assim. Eu já te busquei quando o mundo era uma pedra inteira, quando as coisas buscavam nos seus nomes. Eu já te buscava, eu já te procurei no começo dos mares e das cheiras, quando Deus procurava companhia. Eu já te procurava sempre dentro da neve dos tempos. Na tua alma eu já te chamei
Cando soio a voz do vento soaba, cando o silencio chamaba polas verbas, eu xa te chamaba, eu xa te namorei. Cando amor era unha folla branca, cando a lúa namoraba as outras eu xa te namoraba sempre, dende a neve dos tempos. Na tua alma, na tua alma. A ver, Rábade. Oh yeah, baby. ¡Au!